noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hemos comenzado esta semana conociendo el balance de los 100 días de gobierno por parte del alcalde José Manuel Rey Varela, pero queremos conocer cuál es el balance del resto de los grupos de la oposición. En esta ocasión nos acompaña Iván Rivas, portavoz del BNG. Iván, muy buenas noches y gracias por venir. Hola, buenas noches. Comenzamos la semana con ese balance, esos 100 días, un balance que hacía el alcalde que seguramente no coincida mucho con el balance que tiene el BNG, como a grandes rasgos, porque iremos detallando un punto tras otro, pero ¿qué primer balance harías de estos 100 días del gobierno del Partido Popular? Bueno, creo que para nós estamos diante dun goberno e dun alcalde de outro tempo. Moitas das medidas e das decisións que se están a adoptar corresponden a décadas pasadas. Por exemplo, o feito de que mentres no resto de cidades e as cidades máis avanzadas están nun camiño de recuperación do espazo público para as persoas, na cidade de Ferrol o pouco que se ten avanzado neste senso se lle dá marcha atrás e así vemos como un barrio declarado BIC, catalogado pola mesma Dirección Xeral de Patrimonio, se lle permite o acceso rodado cando o que teríamos que facer é avanzar na recuperación dese espazo público ou mesmo se presentan propostas para sustituir árbores por prazas de aparcadoiro ou para asfaltar zonas verdes. Creo que o que se está a pedir pola sociedade e no momento actual é xustamente o contrario, recuperar espazo público, crear zonas verdes e facer de Ferrol unha cidade habitable que ademais ten tantas posibilidades e potencialidades para poder facelo. O feito de que, por exemplo, atopemos restos arqueolóxicos como os de San Francisco, que son unha singularidade, unha excepcionalidade, algo que deberíamos poñer en valor e que por parte deste goberno se decide a soterralos e tapalos, tamén dá boa conta de como se ve o patrimonio nunha cidade e nun momento no que debe ser un valor e algo que poñamos en valor para o futuro e non seguir con esta dinámica de ocultar aquelo que vende atrás e o feito de presentarnos uns presupostos nos que a política de austeridade, de privatizacións, insistir nese modelo que as consecuencias estamos a ver todos os días, peores servizos, as condicións laborais cada vez máis precarias e que por parte do goberno se insiste en ese modelo cando o que necesitamos é reforzar a administración pública contratando personal e desenvolver investimentos na cidade que resolvan moitos dos seus problemas. Como digo, creo que demostra que, independentemente de que si foran 100 días, 200 ou 50, estamos diante dun goberno e dun alcalde que creo que é de outro tempo, está aplicando políticas de outro momento histórico e penso que debería reflexionar respecto disto, porque Ferrol o que necesita é romper co pasado e empezar un camiño novo no cal aproveitemos tantas cousas que temos que poñer en valor e tanta riqueza que temos, como pode ser o patrimonio de San Francisco, ese barrio como o do barrio da Magdalena, e facer unha política económica na cal beneficiemos a xente, non as grandes concesionarias, non? En ese mismo balance que hacía ayer José Manuel Rey, anunciaba aspectos como que se aprobaba el estudio de detalle por el taller de subloques de Navantia. También conocíamos la propuesta de otorgar en 3 meses las licencias urbanísticas y se va a modificar la ubicación de ese tan criticado radar de La Malata, una zona de curva más peligrosa. Entre estas medidas, ¿qué opina? Bueno, a ver, eu creo que, e con total respeto, creo que non podemos ser tan demagóxicos, non? Por unha parte, a concesión de licenzas en menos de 3 meses está regulado na lei do solo de Galiza e non é ningunha novidade. Pero se hace, Vicente, no se hace, ¿verdad? E agora mesmo tampouco houbo ningunha decisión que permita que se acometa. Isto leva Vicente non só en Ferrol, sino no conxunto do país desde 2016. ¿Pero se cumple? No. Non se cumpre. Por eso, pues a ver si eso es lo importante, ¿no? La intención es que se cumpla. Bueno, creo que de intencións non vivimos e creo que o importante é adoptar decisións e tomar medidas. Entón, claro, que se anuncie. Non, é que vamos a dar as licencias en menos de 3 meses. Bueno, que é unha obriga legal. Pero que no se faga vostede o que teña que facer para evitar que eses prazos se dilaten no tempo. E eu non coñezo cales son as decisións que teñen tomado para resolver este problema. Sei cales hai que tomar,
E creo que son decisións bastante sinxelas, que consiste en incorporar personal. Evidente que se non temos funcionarios e funcionarias capaces de tramitar eses expedientes, é moi difícil que pese a un traballo constante e exhausto destas persoas, podemos resolver ese problema que temos na cidade de Ferrol. E, por tanto, o que non pode ser é que insistamos en incrementar o gasto, en contratar a empresas externas e o personal supoña o 27% do gasto dunha administración pública. En estos presupuestos presentados para este año, en el capítulo 1, destacaban que había una partida importante para personal. Bueno, unha partida importante para personal non, o que hai unha partida importante. Como digo, aquí en Ferrol hai unha contradicción, unha distorsión que non acontece en ninguna administración pública, e é que o maior gasto nun orzamento non se corresponde coa partida de personal. Algo que é o que acontece en todas as administracións públicas. O capítulo 1, que é o que se corresponde ao gasto de personal, supera o 50% do gasto dese total, dese orzamento. Por qué? Porque é unha administración pública e, por tanto, a maior parte do gasto consiste en pagar os salarios ás persoas que traballan nesa administración. En Ferrol non. En Ferrol, o maior gasto dos orzamentos municipais se corresponde co capítulo 2. Cal é o capítulo 2? O de contratar empresas externas que fagan eses traballos que deberíamos facer a través de personal propio. Por que hai un incremento dese personal? Bueno, porque aquí houbo quen decidiu, cando chegou o goberno local, que era necesario contratar asesores e que era necesario subirlle os salarios aos membros e persoal do goberno. E iso que está a provocar ese incremento no gasto de personal municipal, pero no que a estrutura interna non hai grandes modificacións, que se contratan asesores e xefes, directores xerais, a través da aplicación dunha lei que, bueno, é moi cuestionable que se pode aplicar, que é a lei de grandes cidades, porque Ferrol non cumple ningún deses requisitos, e que, ademais, tamén outra contradicción. Ferrol se lle pretende aplicar un regulamento de grandes cidades e que sería no caso de que superáramos 75.000 habitantes, pero non supón ningún tipo de beneficio desde o punto de vista económico. É dicir, as grandes cidades que superan os 75.000 habitantes reciben máis diñeiro do Estado que aquelas que teñen menos de 75.000 habitantes, porque participan dun modelo de cesión de tributos diferente. E, por tanto, eu estou totalmente de acordo en que nos consideremos grande cidade. Me parece fantástico, pero se iso ten beneficios para os veciños e veciñas desta cidade, porque vamos a incrementar os ingresos. Se o único beneficio que vamos a obter é que o alcalde poida contratar a máis asesores cando o personal municipal está nunhas condicións de precariedade, pois creo que non ten lógica ninguna, ¿no? Otra cuestión que se ha llevado a cabo es esa eliminación del radar del centro de la ciudad y esa reubicación del nuevo radar en La Malata. ¿Qué opina de esta decisión? Bueno, insisto en que creo que é unha postura un pouco cínica, non? É dicir, primeiro, porque por parte do Partido Popular se afirmaba que o radar da Malata sería eliminado, ou cando menos que non se iba a facer unha política recadatoria sobre a base de sancións, neste caso de sancións de tráfico. Bueno, ahora vemos que eso non é así, e se vai seguir sancionando. Incluso nos orzamentos deste ano 2023 se contempla unha partida de 2 millóns de euros por sancións vinculadas ao radar da Malata, cando antes do radar da Malata os ingresos do Concello de Ferrol por multas estaban en 750.000 habitantes. Isto quere dicir que esa política recadatoria sobre a base das sancións sigue vixente. E a pregunta que nos deberíamos facer é por qué. E cando sabemos, ou cando temos coñecemento de que o radar da Malata está xestionado a través dunha empresa privada que recauda en función das sancións que emite ese radar, pois se quedará, aí temos unha explicación e volvemos ao argumento inicial. É dicir, estamos diante dun goberno e dun alcalde que creo que equivoca o traballo que desenvolve e que no canto de facer e tomar decisións en función dos intereses dos veciños e das veciñas o toma en función de outro tipo de intereses que creo que, bueno, cando menos desde o BNG non compartimos. Se ao mesmo tempo
vemos que a política que se fai desde o punto da ordenación e da mobilidade é máis ben nada, pois temos outro problema, porque a ordenación do tráfico, a ordenación da cidade, a mobilidade, non se vai a resolver con sancións, se vai a resolver poñendo medios, e eses medios consisten en transporte público, consisten en facer que as rúas sexan accesibles, consiste en evitar que haxa este caos circulatorio que existe a día de hoxe nun barrio como o barrio da Magdalena. Bueno, a día de hoxe non sei nin por onde entro. Obras, yo creo que cualquiera que estuviera en el gobierno puede solucionar el caos que hay media ciudad para arriba. Pois exactamente, calquera, e estamos vendo que o caos aumenta. Non sabemos nin por onde hai que entrar, nin por onde hai que sair, e insistimos en seguir abrindo rúas ao tráfico rodado, pero que non sabemos a onde van. É dicir, permitimos que pasen os coches, pero eses coches non saben exactamente a onde van. Eso que está provocando un caos absoluto na ordenación do tráfico. Creo que isto son decisións que hai que tomar e é o fundamental, ordenar a cidade, recuperar espazos públicos para as persoas e o tráfico rodado, establecer uns ámbitos de circulación, pero que nos leven a algún sitio, non este caos nos que estamos inseridos a día de hoxe. Cambiamos de tema, también muy importante, como avanzabas anteriormente, los presupuestos desde el BNG han presentado 36 enmiendas a esos presupuestos en los que señalan que ese compendio de propuestas se resumen en 3 ejes fundamentales. ¿Cuáles son? Bueno, un pouco isto que estábamos a comentar, a necesidade de incorporar xente ao Concello de Ferrol para que poidan desenvolver eses traballos e dar saída a moitas das problemáticas que teñen os veciños e veciñas desta cidade. Por outra parte, penso que temos que rachar con esta política de reducción do gasto público e desenvolver investimentos nesta cidade en tantas infraestructuras como poden ser as de tipo cultural, infraestructuras de carácter deportivo e, por último, creo que é necesario que redefinamos a nosa política fiscal. O que non pode ser é que sigamos cobrando aos veciños e veciñas 2 millóns de euros polo rador da Malata, que lles cobremos 300.000 euros máis pola recollida do lixo e que o Ministerio de Defensa ou a Autoridade Portuaria sigan sin aboar un só euro ás arcas municipais, a pesar de que están a recibir os servizos que presta unha administración local como o Concello de Ferrol, ou que empresas como Urbaser e que, producto de auditorías que se ten desenvolvido en anos anteriores, deberían ingresar 200, 300, 400.000 euros ás arcas municipais por parte do Concello de Ferrol, non se lles exixa esta devolución. Por tanto, recuperemos ou fagamos un esforzo para xestionar os ingresos aos que temos dereito, facendo que todos e todas participemos de maneira ecuánime, desenvolvamos e gastemos ese diñeiro nos veciños e nas veciñas, prestando servizos públicos e desenvolvemento de investimentos, e terceiro, fortalezcamos a administración local, contratemos personal e creemos unha estrutura de futuro que permita que poidamos avanzar na resolución de moitos dos problemas que ten Ferrol. Otra cuestión de la que le tengo que preguntar es ese reglamento orgánico y de esas medidas que se proponen, reducción de los tiempos en los plenos, muy bien recibidos por los medios de comunicación, y después también limitación de las mociones y así como la creación de puestos de libre designación. ¿Cómo lo ven desde el BNG? Bueno, comentaba o antes tamén, non? Eu creo que, en calquera caso, a cuestión dos tempos non é o que máis nos preocupa, pero si nos preocupa o feito de que se limite a posibilidade de desenvolver iniciativas políticas por parte dos grupos municipais. Non só pola nosa propia actividade política, sino porque moitas veces esas mocións o que estaban é a canalizar demandas de outros colectivos da cidade que utilizaban aos grupos da oposición para evidenciar e poñer en coñecemento do goberno cales eran as súas reclamacións. Aquí o que se está facendo é cortar esa participación e é evidente que nin se quere escoitar ao resto de grupos nin aos veciños e veciñas desta cidade. E ao mesmo tempo
que se limita esa participación, se aplica, como decía antes, unha lei de grandes cidades que, bueno, creo que é bastante discutible que se poida aplicar, sobre todo se iso non ten ningún tipo de contrapartida económica, porque se somos grande cidade, eu creo que agora que temos un alcalde senador, o primeiro que debería facer é reclamarlle ao goberno do Estado o cambio de sistema no réxime de participación dos ingresos do Estado, pero non, o único que se pretende é no canto de contratar personal a través dun concurso público con liberdade, transparencia e na que todos e todas poidamos participar, contratar a nivel a dedo por parte do alcalde da cidade os directores xerais das áreas que conforman a organización municipal do Concello de Ferrol. É dicir, se está creando unha administración paralela mentres a administración que está resida por funcionarios e funcionarias que son, ou cando menos, teñen un carácter independente do goberno, se está a reducir e se está a constreñir cada vez máis. A colación de esas mociones, este jueves habrá sesión plenaria de final de mes. ¿Desde el BNG van a presentar alguna moción y cómo prevé que sea la sesión plenaria? Bueno, desde o BNG imos presentar diferentes iniciativas. Unha que ten que ver coa necesidade ou coa demanda que existe entre diferentes colectivos da cidade, incluso a nivel de persoas individual, para poñer en valor, como decía antes, un achádego totalmente singular, que son os restos arqueolóxicos da muralla medieval da cidade de Ferrol na Rúa San Francisco. Esta cuestión vamos a enfatizar más adelante, vamos a conocer las mociones y hablamos sobre ello. Unha das mocións que imos a presentar ten por obxecto que se desvincule o ámbito dos restos arqueolóxicos do resto de urbanización da Rúa San Francisco e que podamos acometer o traballo de posta en valor deses restos. Por outra parte, quixéramos tamén poñer en evidencia que no Concello de Ferrol é necesario desenvolver unha política lingüística que faga que o galego sexa algo referencial para todos e para todas nós e, como mínimo, dar cumprimento a unha ordenanza que se aprobou hai máis de 25 anos por unanimidade e que a día de hoxe pois, está moi lonxe de que poida cumprirse. Nin os cargos electos asumen as súas obrigas de expresarse en galego, nin a sinaléctica da cidade está recollida no noso idioma e mesmo as empresas dependentes do Concello de Ferrol, pese a insistencia e as queixas de moitos veciños e veciñas, siguen a emitir os seus recibos como a empresa Emafesa en castelán. Por tanto, bueno, creo que intentemos resolver esta problemática xusto nun momento no que se está a falar da posibilidade de que podamos utilizar a lingua galega en outros ámbitos, como pode ser no Congreso dos Deputados. Asumamos a responsabilidade que temos nós, neste caso na administración local, e demos un paso adiante. Ese paso adiante consiste en, cando menos, cumprir aquelo que todos e todas nos comprometimos a cumprir hai 25 anos. E por último, a outra proposta... Uy, pues aproveche que va a ser el último pleno, entonces, en el que pueda presentar tres, ya iba... Esta é unha proposta que facemos de maneira colectiva tamén, como a da Rúa San Francisco, e o facemos atendendo as demandas a comunidade educativa do San Xoán de Filgueira, que ven como se lle suprimen unidades dentro dese centro e como, por parte do Partido Popular, tanto na Xunta de Galiza como mesmo no goberno local, se mira para outro lado. Bueno, creo que estamos diante de un proceso de cuestionamento do ensino público que creo que basta xa, non? Basta xa. Se reduce esa unidade primaria en el Colegio San Xoán de Filgueira por la falta de número de alumnos para llegar a ese número mínimo que se establece, ¿no? Para poder... A día de hoxe xa estarían a cumprir esas ratios e, en calquera caso, a supresión de esa unidade non debería cuantificarse en función exclusivamente dos números, e menos cando no momento en que se tomou esta decisión únicamente faltaba por matricularse un alumno ou alumna. Eu creo que aquí o que é necesario é fortalecer
o ensino público, e iso pasa por poñer a disposición dos centros educativos eses medios, e suprimir unidades non é a mellor decisión para que isto aconteza, e desde o momento en que esas unidades e eses centros teñan os medios, os recursos de personal e de infraestructuras para poder desenvolver un ensino público de calidade, haberá que facer unha política que vaya no senso de fomentar que os veciños e veciñas, neste caso da cidade de Ferrol, recurran a eses centros educativos, sobre todo tendo en conta que San Xoán de Filgueira, en concreto, é un centro premiado por moitísimos entidades e por moitísimas fundacións polo seu traballo educativo. Polo cal, parece unha contradicción que o Concello de Ferrol mesmo recoñeza ese traballo e ao mesmo tempo lle limite ou... ¿Pero isto le compete al Ayuntamiento de Ferrol ou é de ámbito máis autonómico? A decisión de suprimir esas unidades é da Xunta de Galiza, obviamente, pero desde o BNG, obviamente, o que votamos en falta é unha defensa por parte do goberno local dese centro educativo e de recuperación desas unidades. Aínda non escoitei o alcalde de Ferrol pedíndolle á Xunta de Galiza que restaure esa unidade suprimida. Sí que es cierto que se está reuniendo con la directiva de los colegios para ver si buscan una solución, que ¿no? Eu creo que si non se, nin se reunise coa directiva, con centro educativo que está sufrindo este proceso de desmantelamento, o mesmo alcalde, pois non sei exactamente cal sería a actitude que poderíamos esperar. Eu creo que o mínimo que deberíamos agardar dun alcalde é que defenda os intereses da cidade. Vamos a cambiar de tema, que se nos acaba el tiempo, y hay que hablar de esa calle San Francisco, de esos restos arqueológicos encontrados, de su soterramiento, donde el BNG pide que se pongan en valor esos restos, pero recordemos, son unas obras procedentes de fondos europeos que si no se finalizan en este año perderíamos esos fondos. ¿Qué es lo que propone el BNG? Que puedan llevarse a cabo esas obras, que no perdamos ese dinero y que sí que se puedan poner en valor esos fondos sin que suponga pues una partida económica importante que se pueda asumir al menos. Bueno, creo que a solución é moi sinxela. O ámbito no que se teñen atopado eses restos non suponen o 10% das obras de urbanización da Rúa San Francisco. Por tanto, sería sinxelo desvincular o resto da rúa o ámbito no que se teñen atopado eses restos arqueolóxicos, sobre todo cando, despois dos informes arqueolóxicos, sabemos que os restos non avanzarían cara a Rúa San Francisco, senón que farían cara a Praza Bella. E, por tanto, teríamos asegurado o 90% da financiación a través deses fondos da Unión Europea para executar esas obras. Pero por onde iría esa vía? Por tanto, si non se utiliza esa parte, los coches podrían pasar por... O que é necesario desenvolver é un proxecto de urbanización da Praza Bella, que creo que falta lle fai. E nese proxecto de urbanización da Praza Bella, incorporar eses restos arqueolóxicos para poñelo en valor. E, por tanto, desvincular o proxecto de urbanización de San Francisco, que a día de hoxe ten tráfico rodado a través de desvíos que se producen polo barrio de Ferrolvello, é dicir, a día de hoxe existe unha circulación rodada en ese ámbito da cidade, e, por outra parte, eses restos, incorporalos a un proxecto de urbanización da Praza Bella no seu conxunto. Hablamos de un proyecto de urbanización de la Plaza Bella, proyecto que, viendo los plazos para todo, evidentemente no estaría este año. Ni falta que fai. Podría, por lo tanto, conseguir que se llevara, independientemente después de ese proyecto, que se hiciera... Obviamente, o que estamos sin a propoñer... necesidad de perder nada de los proyectos, claro, que eso es lo importante, perdona, de los fondos europeos. O que estamos a propoñer é exactamente iso. Desvinculemos o sitio, o lugar en concreto onde se atoparon eses restos, non chega nin o 10% do que é o ámbito da rúa, executemos esa rúa nun 90 e pico por cento, de maneira íntegra, tal como está previsto, aínda que nos poida parecer mellor ou peor. Acometamos esas obras, rematemos esas obras a final de ano, asegurámonos o 90 e pico por cento da financiación da Unión Europea e despois, con eses restos, decidamos como, xunto cun proxecto de urbanización da Praza Bella, os poñemos en valor. E nese proxecto de urbanización tomemos as decisións que teñamos que tomar, pero non parece moi acertado que dun día para outro
nos atopemos con que daqui ou desto xa non se fala nada máis, lle botamos unha capa de formigón por riba e despois, dentro de 4 anos, 8 ou 12, o que veña, que resolva. Penso que non é a mellor solución. De hecho, el BNG está tan a pro de esta causa, de llevar a cabo este proyecto, que han formado un colectivo en defensa e apuesta en valor destos restos arqueológicos. Bueno, máis que nos, o que fixemos un pouco é intentar aglutinar todas estas sensibilidades que existen na cidade, diferentes colectivos, como pode ser a Asociación Ferrol Terra Antiga, o Ateneo, mesmo a Sociedade Cultural Medulio, veciños e veciñas do barrio de Ferrol Vello, que non están de acordo con esta decisión, que non están de acordo con que o patrimonio dunha cidade como Ferrol, con tanto valor, se siga ocultando e se siga soterrando sobre unha capa, neste caso, de formigón, e que ven en patrimonios e elementos como este o futuro da cidade. Porque decíamos algunha veciña do barrio de Ferrol Vello, desde que se descubriron eses restos, as visitas ao barrio incrementáronse. E iso que estamos falando dun estado precario, producto de unhas obras. Imaginemos que o que podería acontecer, se nós eso o poñemos en valor, creamos un espacio público con vegetación e zona verde que permita e que sexa agradable para a súa estancia, e o fagamos nun barrio tan singular como é o barrio de Ferrol Vello, non? Iván Rivas, como siempre ha sido un placer tenerte en Espacio Abierto. Tendríamos que tocar muchos otros temas, porque en 100 días aún ha habido muchas medidas que tendremos que hacerlo en siguientes espacios abiertos, pero muchas gracias por venir y estaremos atentos de todos esos proyectos que presentan desde la formación. Gracias a vos por convidarme. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube y también en la radio Metro FM, sintonizando la 90.6. Que pasen una feliz noche.